El primero en valorar los resultados era ayer noche el presidente provincial del partido, un Manuel Baltar exultante que agradecía a la candidatura y a la militancia el éxito obtenido. O Partido Popular gañou en 88 dos 92 concellos da provincia. 88 victorias gracias a vos, gracias a esa forza do Partido Popular. Ninguén pode aspirar a isto. Ninguén ten un partido como a que conformamos todos, os máis de 26.000 afiliados, eses 509 concelleiras e concelleiros, 65 alcaldes e alcaldesas, xefes da oposición. Eu creo que é un motivo para estar suficientemente, tremendamente orgulloso. Penso que é o resultado histórico que ninguén nunca conseguiu en Ourense.